Non hai moito tempo reinaba a oscuridade. As persoas con discapacidade intelectual aparentemente non existían. Non se falaba delas a luz do día. Na longa noite de pedra que pasou este país, as familias escondían os seus padecementos. Pero un día, no corazón dunha familia, algo comezou a cambiar. Un grupo de nais e pais reuníronse en Valencia e artellaron a primeira asociación de persoas con discapacidade intelectual, ASPRONA. O exemplo desta entidade botaba a andar un movimento asociativo que, rapidamente, se espallaba por todo o país. Nacían así nos anos 60 as primeiras entidades de discapacidade intelectual galegas. Na Coruña, en Pontevedra, en Ourense, en Lugo, faltaba por facer. Sobrevivía grazas á beneficencia. Chegaba o tempo de situar a discapacidade intelectual onde sempre debeu estar, no plano dos dereitos. Pero,
dar servizos, as cidades comezaron a ofrecer servizos. De non ter un teito onde xuntarse, comezaron a xestionar centros e programas para atender as persoas. A Xiña se ordeu a necesidade de contar con medios de transporte. A primeira revolución na historia de Fadela foi a aparición da furgoneta. Thank you.
As furgonetas servían para todo, ata como instrumento de reivindicación. As falenguetas chegaron a rodear o Parlamento galego. Esas furgonetas valen para reivindicar, tamén valen para ir de viaxe. Agora imos de viaxe. ¡Gracias!
personas con discapacidad intelectual llenaron la plaza de la Quintana. Se acabó la oscuridad. Las personas con discapacidad intelectual salieron a la luz. Hemos hecho realidad sueños que parecían imposibles. Be there.